Boa sintonía na primeira visita institucional a Illa de Arousa da nova delegada da Xunta en Pontevedra. Luisa Piñeiro quixo escoitar as necesidades do Concello e o alcalde insular aproveitou para poñerlle deberes ao goberno galego. O rexedor demandalle á Xunta a posta en marcha dunha estación marítima para acoller o turismo de pasaxeiros. Reclama tamén unha mariña tradicional que sirva de punto de amarre e museo flotante para as embarcacións tradicionais que hai no Concello, entre outras 4 galeóns. Ademais, o socialista pediu o remate de varias actuacións pendentes no municipio, en especial en materia de estradas de titularidade autonómica. Temos que falar da carretera autonómica que está sin rematar unha parte do proxecto, non, como é o carril bici, a parte do alumbrado da carretera que en algunhas zonas é bastante deficiente, pintados, e, bueno, despois tamén cousas de índole portuaria que xa se chegaron tamén a presidente de Portos, pero, bueno, aproveitando que nos poida botar unha man tamén en ese sentido, e, bueno, cousas basicamente infraestructuras. A nova delegada dixo tomar nota das necesidades do municipio insular. Comentaba unha serie de problemas en algunhas das infraestructuras que teñen aquí no Concello da Illa. Eu, pois, bueno, xa estuve facendo un repaso tamén do que había nos distintos gabinetes das distintas consellerías e é certo que había aí algunha problemática no tema de carril bicis tamén, que se os trasladaran á Corporación Municipal algún problema puntual e, bueno, pois outras das actuacións tamén no Porto de Xufre, creo que era unha das que estaba tamén pendientes, non? E algunhas que se están levando a cabo. O encontro de hoxe foi unha primeira toma de contacto coa exalcaldesa de Moraña estreándose aínda como delegada da Xunta en Pontevedra. O alcalde da Arousa destacou do seu perfil o feito de que veña do mundo local. Ven da política municipal, ten moitísima experiencia en política municipal, nós xa nos coñecíamos de antes da súa etapa de alcaldesa de Moraña, e bueno, xa nos sempre nos gusta que estes cargos de tanta importancia dentro da administración autonómica pois sexan ocupados por xente que conoce a política local de primeira man, non? Porque os problemas que lles vamos a plantear ou que lle podemos plantear non lle son alleos, e entonces estamos seguros de que vai a ter boa acollida. A xuntanza enmarcase nunha rolda de visitas institucionais que está a facer a delegada da Xunta dende a súa toma de posesión a pasada semana.